Deixamos o fútbol no baloncesto, é unha das grandes noticias desta temporada. O Blues Monbus fixo historia, clasificouse pro playoff polo título. Dependía de terceiros resultados e, sobre todo, tiña que gañar o seu partido. Cumpriuse todo. Perdeu o Unicaja e o Blues Monbus derrotou nun gran encontro ao Bilbao. Soou a bucina e os afeccionados romperon a aplaudir. O denostado tantos anos Obradoiro, o humilde Blues Monbus poñía a rúbrica a proeza. Xogar ao playoff, agarda o Real Madrid. A disputar, a competir, ¿no? Que pase lo que pase con el Madrid, pues cuando volvamos a la rueda de prensa estemos orgullosos de lo que hemos hecho, ¿no? Al margen de que ganemos o perdemos. Tal fixo, primeira premisa, porque gañou. Saiu forte e da man de Diguar e o poderío de Meisli cobrou vantaxe. Bilbao reaccionou grazas ao oficio de Mubrú. 9 puntos do Aleiro os engancharon. Mais a aparición de Corbacho e de Hamel permitironlle os galegos marchar con 8 puntos ao descanso. Na segunda parte, Blues Monbus tirou de defensa e de oficio en ataque e mantivo a distancia ao redor dos 10 puntos. Só ao final, Bilbao foi quen de achegarse, pero a man de Kendall bastou para suxeitalos. Bueno, todo es posible. Tenemos que celebrar esto y vamos a los playoffs para ver qué pasa. Muy contento por el sueño cumplido y ahora trabajar al máximo para competir. Marcador final 79-73. A outra premisa chegou desde Barcelona. Faltaba menos dun minuto no SAR e así a festexaron. Unicaja perdeu por 7 puntos. 19 de maio, a milagre de Blues Monbus cobrou forma. E agora espera o Real Madrid. Xo dixera Moncho Fernández, a primeira parte da ecuación era que o Blues Monbus lle gañase o complicado Bilbao. O equipo non fallou. No SAR tamén avisaban pola semana habería festa se o equipo non se clasificaba e festón se metía nos playoff. Tocou festón. O espírito obradoiro excede o ámbito meramente deportivo. A simbiosis entre a afección e o equipo é tan grande que a bancada tinguiuse coa careta do adestrador en agradecemento a unha temporada histórica. Durante a semana todos manexaron dúas palabras: festa ou festón. O SAR estivo durante toda a mañá de festa ata que as pombas mensaxeiras vestidas de blaugrana anunciaron festón. Unicaja perdía no Palau. Y faltando, no sé, 50 segundos, alguien me dijo, oye, ya está. Cando sonou por última vez a chicharra, desatáronse as emocións. O sono de estar entre os grandes, por fin foi real. Atronou o sí, imos a Madrid. Volveu a sonar o miudiño. Hai 2 anos a festa era polo ascenso, o ano pasado pola permanencia e este polo título. Quen o diría, despois de tantas penurias.